Saudos, que tal, como están? Boas noticias con respecto a Intermodal. Adif vende facer público o adianto da licitación da nova estación contratando esta obra de xeito conxunto ca pasarela. Así, o anterior contrato asinado en abril queda anulado ao entender que dita pasarela terá un gran impacto estético e podería condicionar o resto do proxecto. A intención agora é licitar canto antes a estación, que terá un prazo de execución de 2 anos. Adif dá marcha atrás coa súa idea inicial de licitar primeiro a pasarela da estación e logo o proxecto da Intermodal para facelo de xeito conxunto. O administrador de infraestructuras ferroviarias vende informar da súa decisión pola que adianta a licitación do proxecto, no que xa iría incluída dita pasarela cuberta. A decisión tomouse tras varias reunións entre Fomento, Xunta e Concello, nas que quedou de manifesto que a pasarela é un elemento de gran relevancia estética que podería condicionar o resto da estación. Así, deseñarase todo á vez coa intención de licitar en breve o proxecto que terá un prazo de execución de 2 anos e un custe de 1,5 millón de euros. Unha noticia que coñecíamos minutos despois da rolda de prensa da Xunta de Goberno, na que o Executivo aprobaba o convenio entre o Consorcio e o Concello para a rehabilitación do paseo a carón do río Sarela. A un convenio de colaboración entre o Concello de Santiago de Compostela e o Consorcio da cidade para unha intervención de restauración e mellora do itinerario fluvial de ponte a ponte polo río Sarela. É unha cuantía de 87.397 euros, dos cales 61.222 os pon o Concello e 26.174 os pon o Consorcio da cidade. Sabedes que todas as intervencións que se van facendo ao longo destes 2 anos de legislatura teñen que ver co río Sar. Hai anos fixeranse intervencións no Sarela que están nun estado de abandono importante. Isto é un proxecto, de alguma maneira, para actualizar todos o que son os sendeiros ao longo do río Sarela por esta cuantía, e contamos, por unha parte, na aportación municipal hai unha subvención da Diputación e, por outra parte, hai tamén unha aportación do Consorcio, o cal é un proxecto íntegramente financiado, basicamente pola Diputación e polo Consorcio, que imos nos a executar. Na reunión semanal do Executivo tamén se iniciou a licitación do proxecto de mellora das instalacións do alumeado público. Trátase do cambio de luminarias previsto grazas a unha axuda do IDAE e que afectará nesta primeira fase ás entradas da cidade. A Xunta segue a apostar polo Xacobeo 2021 deixando todo preparado para un ano santo de récord e por iso que continuará a investir no Centro Internacional de Acollida ao Peregrino. Onte o Consello da Xunta aprobaba un convenio ca Fundación Catedral para desenvolver novas actuacións nas instalacións onde os camiñantes reciben a Compostela. O investimento se achega case aos €500.000. Foi inaugurado hai 2 anos e agora vaise completar a súa rehabilitación. Falamos do Centro Internacional de Acollida ao Peregrino ubicado na Rúa Carretas e que se puxo en marcha para mellorar a atención que se prestaba aos camiñantes a súa chegada a Santiago. O Consello da Xunta vende autorizar a sinatura do convenio de colaboración entre Turismo de Galicia e a Fundación Catedral para completar os traballos de recuperación deste complexo que permitirá intervir nas 4 fachadas substituindo as actuais carpinteirías de aluminio por outras de madeira de castiñeiro. Ademais, está previsto modificar as escaleiras que comunican as plantas altas. O investimento para optimizar estas instalacións é de 430.000 euros e agárdase que a actuación estea concluída para o próximo ano santo de 2021. O Centro Internacional de Acollido Peregrino, que veu substituir a antiga oficina da Rúa do Vilar onde os camiñantes acudían a recoller a súa Compostela, conta agora mesmo cun punto de información sobre o camiño e a oferta turística de Galicia, unha biblioteca xacobea e un centro de documentación. Todo isto no mesmo día no que o PSOE poñía no punto de mira unha vez máis a situación do contrato da Hora e do Guindastre. Ca municipalización descartada e co concurso paralizado pola falta do expediente de Doal, o Goberno volveu prorrogar o contrato a Setex Aparqui, sumándose a 2 anos dunha prestación, din os socialistas, de servizo irregular. O voceiro do PSOE volve falar unha vez máis da que considera unha mala xestión de Compostela Aberta e que o Goberno de Martiño Noriega vende propoñer unha nova prórroga de 3 meses para que Setex Aparqui continúe a facerse cargo da Hora e o Guindastre. Como recordarán, trátase da empresa que por orde xudicial tería que deixar de prestar este servizo tras a denuncia doutra firma, Doal, por unha irregularidade. Levaría 2 anos prestando servizos en contrato e cobrando e non pagando o canon ao Concello. Polo tanto, hai que dicir claramente que nunca unha empresa que incumpriu os pregos, que incumpriu as súas obrigas como contratista da Administración,
Nunca a gas deste Texaparque con Compostela Aberta tivo tan extraordinario negocio, tan extraordinaria fonte de negocio como ese Texaparque. Segundo explicou Reyes, Doal, a empresa denunciante que agora podería asumir o servizo, renuncia a facelo e pide unha indemnización. Pro voceiro socialista, se o goberno local acepta pagar, pagará 2 veces por un servizo municipal, o que considera outra mostra de mala xestión. Un agosto máis, a música é a protagonista no casco histórico grazas ao festival Feito a Man. Onte arrancaba o certame cos 2 primeiros concertos dos case 80 que se van desenvolver en distintos puntos da zona vella ata o día 30. Onte tiña lugar na Rúa de Xelmírez o primeiro dos concertos do programa Feito a Man que xa está na súa 14ª edición. Serán 78 actividades musicais as que agardamos ata o 30 deste mes con estilos ben variados, dende pop, folk ou jazz. Serán alrededor de 2 concertos cada día en distintas rúas e prazas do casco histórico. A novidade deste ano será a homenaxe prevista a Fran Pérez Narfo o último día do festival cun gran concerto na Quintana. Onte tamén tiña lugar na Vía Sacra unha actuación da banda madrileña Big Fish. O recital enmarcábase na iniciativa Terrazas Mau que traerá a grupos locais a distintas cidades galegas para tocar o aire libre. Achegámonos agora ata o Parque de Bonaval, lugar escollido para desenvolver a actividade final do programa Pinta e Punto, posto en marcha pola Asociación Fonte da Virxe e FEAFES Galicia. Un gran mural colectivo feito polos usuarios do colectivo que serviu para sensibilizar a poboación sobre as enfermidades mentais. A Asociación Fonte da Virxe sacou adiante o programa Pinta e Punto, un taller artístico que nace para sensibilizar sobre a saúde mental. A idea deste proxecto nacía no ano 92 dende o grupo de Santander L, Equipo La Escuela, pertencente a un centro de atención, rehabilitación e educación especial. Punto, lo que queremos demostrar es que la proyección y la emoción que podemos transmitir al pintar de una forma sin pretensiones artísticas, pero sí simplemente el jugueteo de colores, es que no muestre la condición nuestra, ya seamos artistas, tengamos alguna deficiencia, seamos altos, bajos, ricos o pobres, pero sí esa emoción que podemos proyectar cuando pintamos junto con otras personas. Xa leva unha semana organizando varias actividades nas que pode participar todo o que o desexe. Incluso fixeron unha no psiquiátrico de Conxo. También han estado pintando usuarios allí en el psiquiátrico y con lo que han pintado pues hicimos una especie de instalación, unas escaleras de mármol allí que los usuarios pues participaron en la puesta de los puntos que han estado pintando, pues colocaron en las escaleras de mármol blanca que quedaron preciosas. Durante a xornada de hoxe fixeron varias pinturas sobre círculos de cartón cas que adornaron todo o Bonaval. Tivemos un xuño caluroso demais, un xullo que non acabou de arrancar e comezamos agosto con chuvias. Unha situación que dende Meteogalicia xa advirten entra no normal do verán galego. E para os que botan de menos a praia, tranquilos que o domingo comeza a mellorar a cousa. Hoxe espertábamos cun día moi anubrado e con chubascos, unha situación anómala ou non, se temos en conta que nos atopamos a comezos de agosto. Atrás quedaban as sandalias e volvíamos sacar os paraugas á rúa, pero non debemos preocuparnos, xa que dende Meteogalicia avisan que o domingo a situación cambiará. Ademais, a próxima semana desfrutaremos dun tempo seco e soleado. Parece que a próxima semana vai predominar o vento do norte, o anticiclón, polo tanto parece que vai ser unha semana un pouco máis estable que esta, porque esta como hoxe, por exemplo, días que entra o vento do sur, que é o que aporta a humidade, pois se nos cubre o ceo completamente, non? Parece que a próxima semana non, vai ser máis ben de ventos do norte, aínda o luns con bastantes nubes, recuperando a temperatura co avance da semana. Durante o mes de xullo, en comparación co ano anterior, tivemos un tempo moi irregular. Dende Meteogalicia lembraban que se alternaron días de moita calor con outros malos. No mes de xullo, se nos atinximos estrictamente o que é a media, pois foi un mes de temperaturas un poquinho máis cálidas que a media e un mes seco, un mes de pouca precipitación. É verdade que na memoria temos o mes de xullo do ano pasado, non? Que foi un mes excepcional en Galicia. Así que agardemos que este mes de agosto sexa un pouco máis estable e poidamos desfrutar do sol antes de que remate o verán. Xa veñen de escoitar o que nos espera estes días. Aí vamos os detalles da predicción da fin de semana, agora de seguido grazas a Meteogalicia.
O sábado comezan a entrar lentamente as altas presións sobre Galicia xunto cunha masa de aire máis frío procedente do norte. Aínda así amenceremos co ceo bastante anubrado e co paso das horas as nubes irán a menos, especialmente polo suroeste do país. As temperaturas estarán en descenso. O domingo o ceo estará pouco anubrado ou despexado en xeral, agás no terzo norte onde haberá máis nubes. As temperaturas mínimas estarán en lixeiro descenso e as máximas subirán de forma lixeira no sur e sen cambios polo norte. O vento soprará do nordés con intensidade moderada. O luns quedará unha xornada de nubes máis compactas canto máis ao norte, mesmo sen descartar algún orballo. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios, mentres que as máximas sufrirán un moderado descenso. O vento soprará de compoñente norte con intensidade moderada. O sábado en Compostela espertaremos con ceos anubrados e cara á tarde sairán algúns claros. As temperaturas máximas baixarán ata os 23 graus e as mínimas ata os 15. O domingo teremos unha xornada seca e soleada. As temperaturas máximas ascenderán ata os 26 graus e as mínimas baixarán ata os 13. O luns espertaremos con ceos que alternarán nubes e claros e cara á tarde quedarán cubertos. As temperaturas máximas baixarán ata os 22 graus e as mínimas manteránse nos 13. O vento soprará feble do norte. Antes de rematar, achegámoslles algunhas suxestións para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Ata aquí o noso repaso informativo do venres. Agora toca tempo de entrevistas en Correo Televisión co Preguntoiro. Desta vez Silvia Castiñeira recibe no noso plató a Ánxeles Porto, a coordinadora do Festival Feito a Man. Nos volvemos o luns. Que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.